Ola, bos días, eu son David, dende o estudio de Galéxico. Este vai ser un podcast para falar de que son os podcasts, non? Os podcasts son pequenas pezas de audio, sen vídeo, que tentaremos facer máis a miúdo porque para nós son moitísimo máis sinxelos de facer. Tedes que ter en conta que para os nosos vídeos lévanos polo menos entre 20 e 30 minutos. E despois o problema de postproducción, que parece unha tontería, pero a nós levanos mínimo unha hora, porque entre que subimos abrimos o programa de edición, subimos o vídeo, o programa de edición, e despois renderizámolo, pois pode pasar perfectamente 45 minutos, unha hora. Obviamente nós non temos un programa de vídeo, nin uns ordenadores que nos permitan facelo en menos tempo, e deste xeito, pois, podemos facer moitas cousas que se parezan máis á idea original que tiña Ourense Fala. É moito mellor porque tamén moita xente, nos non, pero moita xente sí que nos di que para temas de vídeo pois non están tan acostumados a aparecer diante das cámaras, non lles gusta tanto, e desta forma pois é moito máis fácil que a xente se atreva. A xente se non a ven pois é moitísimo máis sinxelo para eles poder expresarse diante dun micro. Cousa que parece fácil, mas non o é. Polo tanto, este é un audio curtiño, simplemente para explicar iso, e para decir que tamén que estamos en iVoox, preguntouno un dos nosos seguidores, e tamén tedes alcance os nosos audios aí, ímolos guardar todos aí. Eu creo que a mellor forma é subilo en forma de vídeo audio YouTube, e que despois cada un, pois, se quere escoitar o que escoite, pero tamén noutras plataformas, non? Podemos subilo tamén o iVoox, podemos subilo a Facebook directamente. Xa veremos cal é a parte que máis vos interesa a vos, porque ao final ide ser quen os vai escoitar. Non sei, non creo que se me quede nada no tinteiro. Moitas gracias e moita sorte.